é unha relación automática e unha relación impersoal. Nos estamos moi habituados a facer personificacións sociolóxicas do capital e das clases sociais, a intentar personificar esas relacións sociais. Pero realmente, por ser unha relación social abstracta, as personificacións cambian, son moi dinámicas. De acordo? O capital pode ser personificado por suxeitos moi distintos. Non ten por que ser a burguesía típica que nos asociamos directamente. Xa digo que o Comité Central do Partido Bolchevique foi capital, foi unha personificación do capital en Rusia despois do ano 17. E pode ser outro tipo de personificacións. Pero o capital ten un carácter impersoal. É unha lógica categorial, non é fenomenolóxica. É unha categoría. Teríamos que volver un pouco a Aristóteles para falar das categorías, pero non é un fenómeno, é unha categoría. Entón, é unha lógica profunda, é unha lógica estructural, que ten manifestacións fenomenolóxicas, pero as manifestacións fenomenolóxicas varían. Non o que pasa é que necesitamos fixar esas fenomenoloxías como entidades de por sí que teñen características propias, preconstituídas. Pero é unha relación social realmente de carácter antagónico que vai dando lugar a distinto tipo de dinámicas en proceso. Por outro lado, claro, para máis a cuestión entón é buscar as formas de producción que socaven as bases estruturais desta relación social. Realmente o que busca máis toda a súa vida é como recuperar a comunidade perdida. Eso que busca desde os manuscritos de 1848. De acordo? Eso que está detrás de Marx, esa búsqueda. De acordo? Por eso tamén lle encantaba tanto o tema ruso ao final da súa vida, porque estaba vendo posibilidades de... Claro, o problema cal era? O problema é que o valor como relación social é o maior disolvente da relación comunitaria. Históricamente, o valor é o mecanismo máis eficaz de disolución da forma comunitaria. Fixadevos, os imperios tributarios con todo que son basados en relacións sociais de carácter persoal, non impersoal, de carácter personal, de carácter coercitivo, non automático, de carácter concreto, non abstracto. Os imperios tributarios non foron capaces de acabar coa forma comunitaria. Ningún imperio tributario conseguiu acabar coa forma comunitaria. Pudo transformar. Por exemplo, o Imperio Romano tal vez pudera ter evolucionado ao capitalismo. Tal vez. Hai autores que practican esta cuestión. Pero, porque había un desenvolvemento das formas un pouco antidiluvianas de tipo mercantil, non? E había certas transformacións da forma comunidade, como a separación entre o que era a propiedade do Estado e a propiedade dos agricultores, que podía de alguma maneira incitar ese proceso, non sabemos, pero en todo caso os imperios tributarios nunca conseguiron terminar coa forma de comunidade. En Asia, en outras zonas de América, en outras zonas do mundo, nunca se conseguiu acabar coa forma comunitaria por parte dos imperios tributarios. Houve transformacións desas formas comunitarias, pero non hai unha disolución das formas comunitarias. En cuestión de milenios, pero o valor como relación social é unha forma tremendamente disolvente. Tremendamente disolvente. Digamos que ademais non é somente tremendamente disolvente, é tremendamente incompatible coa forma comunitaria. Son categorialmente antagónicas, a forma valor e a forma comunitaria. Porque o valor, para instalarse como relación social dominante,
ten que negar calquer tipo de modelo de producción basado no traballo directo. E en que, digamos, a forza laboral se distribúe, se organiza a partir das necesidades inmediatas da sociedade, que é o que é unha forma comunidade. Realmente, a distribución do valor, perdón, a distribución do traballo humano, cando estamos nunha sociedade regida polo valor, esa distribución do traballo humano faise de forma indirecta, a partir do intercambio dos produtos do traballo. Suavemente é recoñecido socialmente aquel traballo que consigue ser intercambiado no mercado, de acordo? E é, ademais, convertido en traballo abstracto, independentemente do carácter concreto que ese traballo ten, é unha relación social abstracta, é convertido en diñeiro, de acordo? Que é a máxima expresión da riqueza abstracta, de acordo? Entón, todo tempo de traballo abstracto se recoñece como tempo socialmente de traballo, é promediado socialmente a través de forma indirecta, non dos produtores directamente, sino a través das cousas, e hai un fetichismo da mercadoría. É unha sociedade que está regida polas cousas, non polas persoas, non polas cousas. A cuestión do fetichismo, a teoría do fetichismo, o que fai fincapé en que nunha sociedade regida polo valor son as persoas as que gobernan as cousas, e son as cousas as que gobernan as persoas, se conseguir cosificar. Entón, sobre todo o que me gustaría sinalar é que son categorialmente incompatibles a forma valor coa forma comunidade. A forma comunidade distribúe o traballo de maneira directa, a través das necesidades sociais inmediatas. Pode ser de formas máis democráticas ou formas máis despóticas, a través de imperios tributarios, por exemplo, ou a través de sociedades máis de tipo comunitario, se queres, de tipo máis democrático, pero hai unha distribución do traballo que é directa. Xa se sabe os mecanismos serían máis despóticos e os mecanismos máis democráticos. Pero na sociedade do valor, nunha sociedade basada no valor, a distribución do traballo é feita de maneira indirecta. As persoas non se relacionan directamente, senón que se relacionan como produtores de traballo, como produtos do traballo, a través do mercado indirectamente, a través das cousas que fabrican. De acordo? Pois falamos da forma de valor, porque a riqueza toma a forma dun produto do traballo, que se iguala, se fai abstracto nun mercado. E isto solamente pode ocurrir cando estamos nunha sociedade basada no intercambio generalizado de mercadorías. De acordo? Esa base objetiva para que eso poda darse. E iso realmente parte da constitución do mercado mundial, a partir do século XVI. Ese é un primeiro requisito para que eso poda desenvolverse históricamente. Hai outra parte importante nesta reflexión sobre que é o capitalismo, que ten que ver con, claro, o valor non ten que ver con cuestións profundas da relación entre o ser humano e a natureza. Non é unha cuestión que surxe da nada, non é unha cuestión artificial. Hai un traballo moi interesante de Marx no Ulises, que é o texto sobre as formas de producción anteriores ao capitalismo, que fai unha reflexión moi interesante sobre as transformacións da forma comunidade, previamente ao capitalismo. Pero hai parte aí da idea de que hai unha contradicción objetiva realmente entre, por un lado, as condicións objetivas de traballo e o traballo mesmo. Esta contradicción entre o obxecto e os medios de traballo e o traballo resolvese de distintas maneiras. Por un lado, resolvese nas formas comunitarias, subsumindo esa contradicción, facendo o traballo pertence, como que pertence á terra, a comunidade pertence á terra, hai unha unificación social dos
das condicións de traballo e do traballo. A xente está vinculada á terra. A comunidade forma parte da terra. Non está separada. E, por outro lado, o capitalismo o que fai é separar. O capitalismo é un modo de produción que se basa na separación social. E separación fundamentalmente de que? Dos medios de traballo e do traballo. Os medios de traballo pasan a ser propiedade. Sabemos todos por os cercamentos de terras, no século XVI, etc. Toda a marxinación dos gremios, o gremio non separaba os medios de produción do traballo, pero coas fábricas, o sistema fabril, todo isto, aparece esta separación. Entón, o capitalismo nace destas dúas cuestións, dun fenómeno de generalización do intercambio de mercadorías a partir do século XVI e dun mecanismo de separación que disolve a forma comunitaria, que é a separación entre condicións de traballo, medios de traballo e traballo. Traballo humano, convertindo o traballo nunha forza, nunha mercadoría, a forza de traballo. Entón, con isto que queremos chegar? Que hai unha oposición substancial, categorial, entre a forma comunitaria e a forma de valor. Son dous tipos de sociedade completamente antagónicas, desde o punto de vista da súa lógica social. Neste senso, o campesiñado, como depositario de formas de vida comunitaria, son un rol fundamental como suxeito antagónico coa forma de vida. Esta é unha das reflexións que está nas cartas con Saluxi de Marx ao final da súa vida. Claro, porque a Comuna Agraria, para Marx, a Comuna Agraria rusa, fai unha reflexión moi interesante nesas cartas, sobre os que recolle de traballos previos, el vai distinguindo distintas formas comunitarias. El considera que a forma histórica máis recente entre as formacións primarias. El divide entre formacións primarias e formacións secundarias que xa levarían a propiedade privada da terra. Neste senso, a mí pareceme errado considerar que hai un Marx que está separado, un Marx tardío, digamos, fenomenolóxico, dun Marx categorial, porque no fondo o que está dicindo Marx aquí, a importancia que Marx se fixe especialmente na Comuna Rusa, ten que ver coa análise do valor, ten que ver coa súa teoría de valor, non está separado. Ten que ver con a súa idea, e que é un traballo que xa trai de antes, de que a forma comunitaria é unha forma categorialmente antagónica coa forma de valor. Tamén vendo cuestións interesantes, a idea de que, por exemplo, de que non necesariamente a transición a unha sociedade socialista ten que partir dunha sociedade capitalista. Esta é unha cuestión tamén que está na cuestión rusa, en que medida unha sociedade que todavía mantiña unha presencia importante de formas comunitarias podía transitar unha sociedade socialista, porque en realidad, dicíamos antes, Marx o que busca a comunidade, recuperar a comunidade humana, a comunidade perdida. O que pasa que o problema que ten é que o valor disolve esa comunidade. Xa non hai comunidade en Europa, por exemplo, na Europa occidental. Como recuperar esa comunidade? É o que plantea que a única maneira de recuperar a comunidade é a través da loita do proletariado cuestionando a relación social do valor, a relación social capitalista, e de que a clase proletaria convírtase en comunidade, transfórmese na base para unha comunidade renovada. Por suposto, ele non pensa no regreso á comunidade perdida, porque a loita comunitaria, todo o que é unha perspectiva comunitaria plantea problemas antropolóxicos tamén, e de fondo, é dicir, por exemplo, se nos plantexáramos a cuestión da comunidade, non o podemos plantexar como regreso á comunidade perdida. Temos problemas de xénero, temos problemas culturais, problemas de todo tipo que habría que replantexar, non vamos a volver á sociedade tradicional de base comunitaria, que pode haber nas aldeas, non se trata disso. Entón, evidentemente, o que di realmente ve a loita proletaria como unha forma de
de cuestionar esa relación social que é o valor e recuperar unha vida comunitaria, non? Que sería o comunismo, non? De acordo? Pero todo o que está na súa reflexión é como recuperar unha forma comunitaria, de acordo? Entón, non hai tal contradicción na obra, non? Isto, sobre todo, sería unha crítica a Xanto, non? Por respecto ao enfoque que ten do máis tardío, non? Despois está, paso ao segundo eixo, que é a cuestión da Revolución Rusa. Bueno, decíamos que Marx non disocia entón a análise empírica das clases sociais da crítica categorial da sociedade do valor, non? Non ve as clases sociais como categorías ontolóxicas, sino que as ve nun contexto dinámico de constitución dunha relación social antagónica, non? Que parte desta separación entre os medios de producción e o traballo, non? Nunha sociedade que tende a distribuir o traballo non en función da riqueza concreta, sino da acumulación infinita da riqueza abstracta, non? De acordo? Na Rusia zarista, e xa entrando no tema de Rusia, na Rusia zarista había dous mundos, o mundo urbano e o mundo rural. Isto está moi ben tratado neste libro. O mundo rural era un mundo eran mundos paralelos. Incluso os traballadores, os campesinos que iban a traballar as cidades nunca rompían o mundo rural. O sea, ben porque regresaban a traballar nas épocas de colleita, ou ben porque mandaban cartos, non? Para as súas familias. Era un mundo, de feito, esa cuestión, ese nome que lle dan a común